A Mesa pola Normalización Lingüística ten en marcha a campaña e Cárgate de Sentido Común. Hoxe chega a comarca, bueno, xa non é a primeira parada que fai. O que fai hoxe parada no noso estudio Marcos Maceiro, presidente da Mesa. Bos días, Marcos. Moi bo día. Gracias por achegarte ata aquí. Antes de nada, eu quería saber como xorde esta campaña, esta iniciativa legislativa popular. Ben, desde hai anos, desde o ano 2007, a Mesa pola Normalización Lingüística ten un servizo de atención ao público que se chama A Liña do Galego, onde a xente pode enviar queixas sobre a vulneración dos seus dereitos lingüísticos ou tamén parabéns, no caso, establecementos que utilizan o galego con normalidade. Démonos conta de que moitas destas queixas non tiñan solución porque, aínda que parece mentira, no ano 2017 hai máis de 500 disposicións legais que garanten ou obrigan a presenza do español, en cambio pro galego hai media dúcia e ni sequera se cumpren, non? Diante desta situación de vulneración sistemática dos dereitos lingüísticos e de indefensión que temos como cidadáns, crimos que era necesario establecer algo que permitise avanzar na legislación, non? Entón, sacamos esta iniciativa legislativa popular coa idea de comezar a dar normalidade a algo que xa tiña que ser normal, que podíamos utilizar a nosa lingua con total naturalidade en todos os ámbitos da nosa vida, nomeadamente no ámbito socioeconómico, porque é un dos que temos máis vulneración sistemática dos dereitos lingüísticos. Aí, entón, ao mellor determinados ámbitos, como pode ser este, non? O socioeconómico no que o galego, a pesar de que pode aparecer, non sei, incrível, non? Sexa aínda infravalorado. Si, nós agora tivemos unha reunión co presidente da Asociación de Empresarios de Ribeira, con Antonio Miranda, e falábamos precisamente deste tema, non? Se unha persoa vai comprar unha cámara fotográfica en un establecemento, vai atoparse con as instruccións. Quen di unha cámara fotográfica pode ser unha televisión, un frigorífico ou calquer outro produto. Iso necesariamente ten que levar as instruccións porque é obrigatorio, porque a lei obriga a que teñan as instruccións. As instruccións poden estar, obrigatoriamente teñen que estar en castelán, en cambio galego ni siquiera é unha opción. Non nos dan opción ni siquiera a lermos en galego. Podemos falar tamén da atención ao público, por exemplo, nos servicios de atención, é algo moi frecuente, non? Atopámonos con casos onde unha persoa se lle nega asistencia na estrada porque cando se dirixe a súa compañía de seguros nese momento, porque ten unha incidencia na estrada, e lle din que o fala castelán ou simplemente cortan a chamada, non? Isto causa situacións de indefensión que son gravísimas. Isto cando o galego, teóricamente, é unha lingua cooficial no territorio galego, non? Por tanto, tamén vemos como esa cooficialidade non é real, porque non vai acompañado dun dereito de uso, de garantía de uso sempre en todo lugar, non? E isto é o que estamos pedindo con esta ILP, que podamos utilizarlo sempre e que teñamos todas as da lei cando utilicemos o galego no noso día a día, non? Son situacións gravísimas que se producen, que non son de recibo nin para os consumidores que temos dereito a utilizar a nosa lingua, nin para os traballadores que moitas veces padecen as consecuencias dunha legislación que realmente non están parar a súa situación. Vemos, por exemplo, estes días conflictos no sector da teleatención, precisamente Excel na Coruña foi un conflicto onde súa presenza do galego, a opción de galego simple, permitiría que os postos de traballo se mantivesen nesa comarca da Coruña, ou vemos empresariado que ten moitas limitacións para utilizar o galego na súa actividade normal. Tamén hai pouco recibíamos unha queixa dunha empresa que quería pedir un registro de sanidade ao Ministerio de Sanidade e dicían que non porque parte da documentación estaba en galego, non? Isto no ano 2017, no século XXI, non o podemos consentir. Hai outra cuestión da que falábamos agora mesmo antes de entrar en directo, que era sobre o uso dos topónimos, que os medios de comunicación ás veces tampouco fan un fraco favor, non, ao galego. Si, a Lei de Normalización Lingüística establece claramente, pero tamén o exemplo de legislación que está aí, e parece que ten a condición sempre de que non se pode cumprir, non? A Lei de Normalización Lingüística establece que os únicos nomes oficiais dos topónimos galegos son a forma galega. Onte, ainda víamos un programa de televisión da Sexta, grupo A3 Media, que ainda puñan Orense, non? Isto a pesar de que... Orense é supercomún. Parece que a xente xa o ten asimilado. No caso da A3 Media, precisamente un directivo desta empresa se puxo en contacto con esa Normalización Lingüística para dicir que nunca máis ia acontecer isto, non? Sin embargo, continúa acontecendo. Agora, hai casos, por exemplo, Telecinco ou 4, non? Que poñen sistemáticamente e así Rianjo, ou Laje ou Mujía, non? Isto podemos ver calquer día vendo simplemente o parte meteorolóxico. É indicativo a falta de respeto que teñen xa non só por galegos e galegas, senón tamén
pola propia legislación que sae deste país, non? O primeiro que ten que facer calquera é cumprir coa lei, porque supoño que non farán isto coas leis de tráfico, nin farán isto con leis de outro tipo, non? Entón, a lei di que o único topónimo oficial e válido é a forma galega, por lo tanto, Rianxo, Laxe, etcétera, etcétera. Marcos, cantas sinaturas precisades para levar esta iniciativa ao Parlamento? Ben, tal como establece a lei, son 10.000 sinaturas as necesarias para levar unha iniciativa legislativa popular adiante. Felizmente, o día 17 de maio, o Día das Letras Galegas, pudemos anunciar públicamente, neste caso na Praza Quintana de Santiago, que xa contábamos con esas 10.000 sinaturas. Actualmente estamos xa superando as 20.000 e realmente precisamos moitísimos máis apoios, tamén xa non só para demostrar en sede parlamentar que o galego ten moitos apoios e que hai unha demanda social real de que ese tipo de vulneracións de dereitos lingüísticos non se produzan máis, non? Sino tamén, no caso de non se aprobar polo Parlamento, que as empresas e todo o mundo vexa que o galego ten moito apoio social, incluso por persoas que non utilizan habitualmente, mas se decatan de cal é a situación de injustiza que padecemos polo simple feito de utilizar a nosa lingua. Entón, tamén como medida de presión, tamén lanzamos esta ILP no seu momento e continuamos con ela para acadar os maiores apoios posibles. E agora chegades de novo á comarca, porque xa estivestes en algunha ocasión. Mañá ides estar en Porto do Son e ali podemos chegar a asinar. Sí, ali pode ir todo o mundo, asinar, mesmo coller pregos para difundir ainda máis isto, non? Tamén na páxina web sentidocomún.amesa.gal todo o mundo pode ver os seguintes lugares por onde estaremos, non? Realmente fixemos unha campaña moi boa, comezou a finais do mes de febreiro presentando a ILP que tivo apoio de empresariado deste país e traballadores de diferentes sectores, do ámbito académico, tivo máis de 120 apoios de persoas significativas de diferentes ámbitos. A partir de aí comezamos a recoller asignaturas e percorremos prácticamente todas as comarcas galegas, non? Ata o mes de setembro, que remataremos a recollida, pois seguiremos agora pois no mes de agosto por festivais, por outros eventos, buscando moitos máis apoios, porque realmente o povo galego quere a súa lingua e quere que teña unha presenza normal, que non é nin máis nin menos que ten o castelán en Madrid, o francés en París ou o finés en Helsinki, non? Por tanto, a acollida desta proposta non puido ser mellor, non? Ata o momento. Non sei se nos podes dicir cal é a situación que vos atopastes aquí na comarca, no Barbanza, como... Ben, isto é algo que é xeralizado no conxunto do país, non? En primeiro lugar, hai certa sorpresa, porque moita xente non se dá conta de que da situación de anormalidade que padecemos en relación ao galego, non? Casos, como se comentaba antes, semella moitas veces que non existen, mas están aí e non son casos aillados. Na liña do galego recollemos só de queixas 350 no ano 2016, non? É máis dun caso denunciado o día, o que non quere dicir que non se produzan moitos máis que simplemente fican no silencio. Entón parece que vivimos nunha situación de plena normalidade legal, de que incluso hai xente que pensa que o galego está moi amparado legalmente, cando a realidade, dixen antes, 500 exposicións legais a favor do castelán, 5 ou 6 a favor do galego, non? A desigualdade é ben clara, xa con estes números xa se ve, non? O que é obrigatorio en castelán, en galego nin sequera é unha opción. Entón, é sorpresa a moita xente, e desde logo reaxe co primeiro que ten diante, que agora mesmo é asinar a favor desta iniciativa legislativa popular. Marcos, sobre o coidado que debería facer do noso idioma, do galego, a administración? Na propia ILP se di, non? O primeiro que ten que facer a administración é dar exemplo. Primeiro, porque moitas veces non se dá. Moitas veces, por non dicir case nunca. Primeiro, porque ten que cumprir a súa propia legislación. Cando falamos que o galego é unha lingua oficial, isto é legislación propia da comunidade autónoma, da Xunta de Galiza, que ten que velar porque iso se respete, non? E logo, nos na ILP, concretamente para o ámbito socioeconómico, poderíamos falar de outros moitos, non? Como o ensino, etcétera, etcétera. Pero no ámbito socioeconómico, garantir que as empresas contratadas pola administración cumpren con estes requisitos mínimos sobre o galego, non? Non pode ser que unha empresa subcontratada pola administración galega, pagada, polo tanto, con fondos galegos, vulnere ou non permita que os traballadores falen galego, non permita que os clientes ou consumidores ou usuarios e usuarias utilicemos o galego, non? Iso son casos que realmente existen. Hai pouco denunciábamos nun concello galego como o servizo de tributación privatizado a unha empresa residente en Salamanca non permitía que os veciños e veciñas deste concello se dirixisen en galego
para pagar multas, por exemplo. Isto non pode acontecer na Galiza do século XXI, non? O galego, felizmente, xa non é unha lingua prohibida. Non é prohibida directamente pola lei, pero aínda padecemos limitacións para o seu uso. E isto que queremos evitar con esta iniciativa legislativa popular. Pois con isto nos imos a quedar. Con que ides a estar mañá en Porto do Son, a que hora? Bueno, pola mañá ou pola tarde? Estaremos pola mañá e pola tarde ao longo de todo o día recollendo... Pilleiche aí un pouco desprevenido. Si, non tiña agora aquí a xenda, pero estaremos ao longo de todo o día ali recollendo asignaturas e a tamén través da web tamén. a través da página web sentidocomún.amesa.gal ou simplemente amesa.gal, calquera pode seguir información sobre o día a día desta iniciativa legislativa popular. Ademais da nosa canle en Facebook, Twitter, que é a Mesa NL, Twitter @mesanl. Perfecto, pois Marcos, moitísimas gracias por achegarte hoxe a todo o noso estudio para compartir con nos esta conversa e darlle pois ao galego a posición que se merece. Moitas gracias a vos por nos convidar. Graciñas, bo día. Bo día.